Luces, cámara, acción. Este poema vai comezar. Para as abellas presentar, heroínas da polinización. No estudo, a directora organiza as tarefas e pon ovos a moreas. É a raíña da colmea. As abellas traballadoras gran equipo técnico forman. Os panais construen e limpan e as larvas alimentan. As actrices, despois de danzar, de flor en flor voarán, pole e néctar recollerán para o mel fabricar. E cunha película moi especial, cos abázcaros como actores, dunha boda sen amores, chegamos ao final.